Pois atopámonos na Biblioteca do IES de Foz e vamos a falar sobre unha actividade do Departamento de Normalización Lingüística en colaboración cos alumnos que se chama As Árbores Políglotas. Pois esta actividade consiste en recoller unha serie de palabras de distintas linguas e poñelas en follas que estarán distribuídas por toda a biblioteca. Así, pois, fomentaremos as distintas linguas que falamos neste centro. Fraternidade, en galego. Fraternidade, en castelán. Fraternity, en inglés. En árabe chamase Ojoa. É importante para nós que teñen a nosa lingua nas árbores políglotas, porque nos parece que tamén é unha lingua que se debía aprender. Cada mes seleccionamos unha ou varias datas conmemorativas referentes ás datas, escribimos como un mínimo 5 palabras nos 7 idiomas que se dan no centro. Temos palabras de moitísimos días, por exemplo, do Día da Paz, do Día dos Namorados, do Día do Libro, do Día da Poesía. Algúnas delas, educación, igualdade, saúde. A profesora de galego, Ángeles, deu-nos as palabras das datas conmemorativas e esas palabras íbamos traducindo. Ela dábanos en galego e nos íbamos traducindo castelán, inglés, francés. Esta actividade tamén ten como objetivo darlle valor ás distintas linguas que hai no centro e tamén aprender a recoñecelas todas. Con isto aprendimos que todas as linguas son importantes, porque queremos que os nosos amigos miren como se escribe o árabe e como que tean marcado estes árboles que están aquí. Estas actividades parecen máis bonitas para aprender máis linguas, ademais de galego, castelán e árabe. Hai cousas que se só sabes castelán que non as das dito en francés porque ese sonido non o hai, pero pola contra en galego si son palabras moi parecidas e moito máis fácil de aprender. Ben falado. Está composta de raíz, tronco e polas. Que é? Árbore. Nesta árbore danse as peras. A pereira. Árbore na que se dan as castañas. Castiñeiro. Es como sabes? Eu teño unha amiga que nos tempos nos que non había galego no ensino tivo que chegar á universidade para descubrir que o carballo e o roble eran a mesma cousa. O padre Sarmiento decía que para que os nenos aprendan vocabulario teñen que tocar as cousas, apalpalas. Miren, a experiencia do Instituto de Foz poñendo os nomes das cousas en 7 linguas diferentes é moi interesante porque nós aprendemos por semellanza ou por contraste. O pino ten nomes moi semellantes en todas as linguas, pero o carballo non. Vexamos, o carballo en catalán dice roura, en francés dice chêne, en italiano dice quercia ou rovere, e en inglés dice oak. Como ven, son nomes moi distintos. A única maneira de aprendelos é relacionándoos con aquilo que sabemos porque o apalpamos. Pois iso é o que fan no Instituto de Foz. Empezar por aquilo que sabemos porque o apalpamos. Polo galego que é o noso. Labor.